As embarcacións que participan neste 13º encontro chegan navegando dende Francia, Escocia, Irlanda, Reino Unido, Croacia, Portugal, País Vasco, Cataluña e outras zonas do Mediterráneo. Na inauguración deste espazo, que tivo lugar na pasada noite na Praza da Chousa, estivo presente a Conselleira do Mar, quen agradeceu o esforzo realizado dende a organización para levar a cabo este evento. Eu lle quero agradecer de verdade públicamente a Manolo, a todos os que compoñen Culturmar, o esforzo que fan día a día. Hoxe todos vamos a pasar un día de festa, mañá, pasado, e nos vamos a encontrar estes 3 días aquí con embarcacións que nos veñen a visitar de moitísimos sitios, veñen incluso de fora de España, veñen de Irlanda, veñen de Francia, veñen de Portugal. Vamos a ver aquí todas as tipoloxías, vamos a ver toda a tradición deses povos mariñeiros, pero vamos ter unha oportunidade tamén de poder compartir con eles o que é o noso, o que nos levamos dentro, a nosa tradición. Moitas actividades se realizarán en Combarro ao longo dos vindeiros días. Para a presidenta da Deputación, tamén presente nesta inauguración, non podía haber un lugar mellor para acoller unha cita destas características. Ningún outro lugar mellor que Combarro para poder facer este encontro de embarcacións tradicionais. Este é un pobo mariñeiro, é un pobo de mulleres e de homes que defenden a nosa cultura, as nosas tradicións, o noso patrimonio e, polo tanto, ademais ten unha beleza espectacular. Combarro é deses lugares da provincia de Pontevedra, de Rías Baixas, que enamora. Pro alcalde de Poio é unha honra poder acoller un evento, un encontro que loita por traballar polas raíces do seu pobo, unhas raíces mariñeiras que estarán moi presentes ata este domingo. E, por tanto, ese é o noso compromiso, o compromiso de traballar para que este pobo, que ten raíces mariñeiras, labregas tamén, pero que fundamentalmente mariñeiro, teña futuro, e sabemos que o van a ter. O esforzo de todos, sabemos que este pobo que naceu aquí, entre estas rochas, como ben dicía antes o presidente da Federación, que siga tendo futuro. Se queren gozar da cultura mariñeira, xa saben que teñen unha cita ata este domingo, 2 de xullo, en Combarro, nesta 13ª edición do Encontro de Embarcacións Tradicionais.